Estades na escola, acabaxedes, e donde... Metá e metá, metá que acabamos. Que metá, de aquí para arriba ou de aquí para baixo? Depende. Ou colledes así? Así. Bueno, cando queirades, veña. Arquitecto nacido no Carballiño, que vive en Orense e en Vigo, e despois que se vai a Madrid, está moitos anos ali, empeza a traballar en Madrid e decide que non é o sitio para él e se volve. Mentras tanto, tiña estado en Noruega traballando, despois marcho a Coruña, collo unha beca para estar en París, estou en París, fágome funcionario porque senón non había maneiras de comer, e ali estuve hasta que despois pasei a ser profe da escola, non? Oposicións, titular e catedrático, e despois ali estou. A trayectoria arquitectónica, estar toda a vida pensando, toda a vida intentando encontrar respostas a cousas que non a teñen, ao mellor, non? Que son as preguntas sin contestar e as continua investigación de que como se lle dá unha resposta arquitectónica ás cousas. E esa é a trayectoria, a pesadez de sentido que non... que tenaz, eu son tenaz, é o único que teño. Que cando mordo non solto, non? E esa é a vida, non? E que se pasa o tempo sin darte conta, eh? Non, vivir en Galicia é unha situación que é un hándicap. Como dicía un periodista de Vigo, precisamente, que inventou a palabra, non? Un hándicap deportivo, non? Un hándicap de cultura, non? Vivir en Galicia ten problemas e dificultades, non? E cando xa vives moitos anos, como levas 50 tantos de exercicio profesional, e tu veche sorte, algunha vez, aínda que non o busques, de repente empezan a acordarse, non? Esta é a circunstancia. O TC pude haberlo feito antes, pero, bueno, as circunstancias non puderon ser, e ora non estaba sin traballo, me dixeron se quería facelo, e o fixe. Pero a vida son unha serie de circunstancias, e o que está por debaixo é o continuo traballo, o continuo entusiasmo, o continuo ilusión, non? A emoción de traballar, non? É iso, non, máis, non? Pero non ten máis historia, eh? Non me quedo con nada, hai proxectos, todos os proxectos non renuncio a eles, non? En todos eles hai cousas que me interesan, que creo que están ben. E en todos eles hai cousas que podían estar mellor. Tamén así, non? O máis, que xa me acostumbrei a ele tamén, o máis duro é pensar que a arquitectura é máis efímero que ningún arte efímero. Acabas unha casa e o cliente pensa que é a casa dele. E que a quere cambiar e a cambia. Non sabe se ten direito ou non, pero fai, non? A administración borra, olvida, cambia. A arquitectura te convences de que lle interesa moi pouca xente, non? E ese é un problema grave. Un problema grave porque culturalmente é moi importante. É moi importante. E os cidadanos non o saben e ese é un drama, casi unha situación difícil que lle toca aos arquitectos, penso eu, porque son responsables do que ocurre bastante, que lle toca darlle a volta a tortilla, non? Pero eu non me quedo con nada, me quedo con todo, non renuncio a nada e me quedo co que quedou por facer. Ca próxima, sempre pensas que vai, por fin vas a conseguir algo máis, non? Sempre tensando un pouco máis e entrando en terreos que desconoces. Porque o tema da arquitectura é que en canto conoces un tema non te apetece. É un pouco a aventura de encontrar un terreo novo, de investigar, de probar. É moi aburrido ver obras que te sonan xa vistas. Está chea a arquitectura actual entre internet, as imágenes e o culto e tantas cousas que hai detrás que se podía falar. Está chea de que ves arquitectura que ten sona xa, non? As modas aplastan e non dan libertad, eh? Oxe un atrevido e un valiente o que rompa as modas, non? E a arte sempre ten algo de subversivo, sempre. Non nos podes dicir así, nada máis que en pequeno, bueno, en pequeno comité. Que vou seguir traballando. Estou traballando xa. Estou traballando. Mentras teña saúde.
E os anos me deixen, porque xa teño bastantes. Hombre, xa me escoitaches agora, non sei se os estudiantes, darles ánimos e lamentar fondamente o que está ocorrendo, non? Pareceme un fraude, me parece un problema grave, non? A arquitectura, parece que a burbuja inmobiliaria estoupou e se foi todo o garete, non? E con ela parece que se foi a arquitectura tamén, que non ten nada que ver. E convenas saber distinguir ben para corregir as dúas, que hai que corregir as dúas. Estudiantes que se animen, que solamente a forza de conciencia crítica, sensibilidade, emoción, aventura, risco, se pode salir desto. Senón, como non sea creativamente, non hai que salir desto. Eso é o que penso.